Moi boas a todos. Bueno, o primeiro que sí me gustaría decir, antes de entrar en materia, é que eu sempre explico abaixo, en letras, algo e intento explicar que eu non pretendo facer cátedra, é dicir, eu non vos digo facer o que fago eu, que é o mellor que podedes facer, para nada. Eu dígovos a miña experiencia. A miña experiencia pode ser grande ou pequena, pero é a miña experiencia. Pode servir ou non. Pode valer para uns e non valer para outros. Non me meto niso. Eu non podo facer un vídeo adaptado a todo o mundo. A todo o mundo eu non podo falar, porque todo o mundo é distinto. Vale? E cada un ten a súa propia experiencia e os seus coñecementos. Vale? Dito iso, a miña experiencia vou amoso, porque levo moitos anos amosándoa, de balde, non cobro nada por ela, e moito menos pretendo debates. Eu non me vou a por a debatir con quen sabe máis que a min, nin con quen sabe menos. Simplemente vos amoso a miña experiencia. Se vos vale, fenómeno, cojonudo, e se non vos vale, pois fenómeno tamén. Non pasa nada, vale? Vale. Oxe, dito isto, quixera falar sobre algo que tamén me preguntades vos, non mo quito da manga. A xente me dice, Xurxo, tens que facer un vídeo sobre isto. Se podo facelo, fago, non me costan prendas. Vale, o seguinte vai sobre, Xurxo, por que rompen as palletas? Moi fácil, moi doado de respostar. As palletas non rompen, as palletas rompémolas. Dunha maneira ou outra, as palletas rompémolas. É dicir, temos que sometelas a temperaturas moi extremas para que unha palleta chegue a dilatar e romper. A palleta sola non rompe. Ou trae un defecto de palleta ou manipulalas rompemos as palletas, vale? Eu vou vos a dicir sobre a miña experiencia donde estades e como facedes para romper as palletas. Nós tamén, eu tamén as rompo, Vale. Normalmente a palleta rompémola, o manipulala, vale? O andar con ela, o metela no punteiro e girala, e o metela na buxa da gaita. Vale? Cando metemos a palleta na buxa da gaita, solemos facer isto. Entra, vale? E entón tocamos ca palleta e rompemos a palleta. Aí suele facer esta rotura a palleta. Vale? Cando a quitamos tamén, porque podemos facer isto, sacámola, vale? Hai que meter e sacar a palleta con moito cuidado, vale? Ok? Vale? Hai truquiños para facer estas cousas. Mirade. Sempre con moito cuidado, vale? Sacar o capuchón con cuidado de non tocar a palleta e o colocalo tamén, que non costa nada, non hai chegar pum, vale? Meter a palleta con moito cuidadiño e para quitala tamén con moito cuidadiño, apóyome co dedo na buxa, vale? Para que, vale, non treme, vedes? Agárrome na buxa e así a palleta entra e sale sen ningún tipo de problema. É dicir, cando vayamos a meter a palleta o punteiro na gaita, ter moito cuidado, porque cando chuzamos, enganchámola na madeira e rompemos a palleta, e cando a quitamos tamén, vale? E outra das moitas maneiras de romper a palleta é cando andamos con ela, cando estamos así, e andamos con ela, mellor vamos a mirar por buracos e estamos facendo isto. Estamos así, mirade, o estou provocando moi bruto para que vos dedes conta. Aí é onde rompemos as palletas. Ou, se cando vamos a movela, porque podo xirar a palleta dentro do punteiro, a collemos pola punta das palas. Se collemos a palleta pola punta das palas, estamos retorcendo a palleta. Vale, a palleta collese sempre polo frenillo, por aquí, vale? Sin forzar a cana, sempre collendo polo medio, vedes? E aí podemos xirala sin que a palleta sufra ningún tipo de problema, vale? Aí é onde rompen as palletas. Cando as colocamos, cando andamos manipulando co punteiro e temos enganches, este é moi frecuente. Os meus alumnos cansaronse de romper palletas así, vale? E cando metemos na buxa do punteiro. Aí rompemos as palletas.
Non hai máis. Unha palleta pode romper, pero non hai máis. Os gaiteiros debemos ter palletas, vale? Xa de paso, mirade, aquí tendes unhas palletas moi xeitosas a moi bo precio, ok? De Eduardo Represas, salen moi ben. E debemos ter unha caixa con palletas, con un pouquiño de vaselina, un sebo, unha navalliña. Ollo que a navalla. Unha navalliña, eu teño unha navalla Taramundi. E normalmente a navalla ten que estar moi ben afilada e a poder ser plana. Vale? Ser recta. Por qué? Porque a hora do raspado das palletas, vou usar esta vella que teño rota, a hora do raspado das palletas, se o filo da navalla non é plana, temos o raspado moito máis complicado. Eu fago un raspado nesta palleta e estou barrendo a palleta inteira, vale? De unha sola pasada. Entón, eu a prefiro plana, hai quen o fai con cúter, hai quen eu con cúter non me dou. Eu teño a miña navalliña, vale? E non debíamos romper unha palleta por ter que raspala. A hora de despuntar, sí, a hora de despuntar hai que ter moito cuidado. Xa vos explicarei cando fagamos afinación de palleta como despuntar e como rascar un pouquiño na palleta. Vale? Pero basicamente a palleta rompe aí. Debemos romper moitas palletas? Depende. Vos vou pôr un exemplo. Eu sempre traballo con exemplos. Esta é a miña gaita, a gaita coa que toco. Normalmente, toco todos os días, toco un pouco, vale? E vos podo decir que esta palleta eu non a quito nunca do punteiro. Esta palleta ten máis de 5 anos aquí colocada. Máis de 5 anos. Iso vou o malo, bueno, iso é malo, porque cando teñen que cambiala, vou a botar de menos, pero bueno, habrá que invertir un par de días preparando unha palletiña nova. E listo. Coño, Xurxo, como vas levar 5 anos cunha palleta no punteiro? Pois sí, é a palleta que teño. Non teño problema ningún con ela. Máis de 5 anos. Non teño ningún problema con ela. Leva 5 anos metida neste punteiro. Así, como está. É dicir, que de romper palletas, normalmente, sempre digo, cortando collón se aprendeu o capador. Tende moito cuidado a hora de meter o punteiro na buxa da gaita, a hora de sacar o punteiro da buxa da gaita e a hora de manipular o punteiro coa palleta fora. A palleta sempre ten que estar localizada, a vista. Non a podemos perder de vista. Eu agora acabo de perder a palleta de vista. Non debemos perdela de vista. E cando estamos empezando, que vamos a mirar onde temos os buracos, pois aquí armámola moitas veces. Vale? Tende moito cuidado con eso. E as palletas deberían durar un monte de tempo. Coño, Xurxo, que eu a raspo moito. Vamos a ver, non podes raspar moito a palleta. A palleta hai que raspala unha vez. Un par de veces. Se raspamos moito a palleta, simplemente quedamos sin palleta. Vale? O raspado faise nun momento puntual porque a palleta está moi dura, porque precisamos raspar en algunha esquina da palleta, vale? Pero non estamos raspando na palleta. E cando despuntamos unha vez, non despuntamos 40, porque a palleta non dá pa máis, vale? Ten que ter unha medida, e se estamos despuntando, pois pasamos dunha palleta de do a unha palleta de re, ok? Xa amosaremos un vídeo onde afinar unha palleta en de cero, despuntar, raspar, afinar, meter, sacar. Hai quen me decía no vídeo anterior que claro, que a afinación do punteiro depende de moitas cousas, do cónico do punteiro, do non sei que, da palleta, claro que depende de moitas cousas, depende da humedade, do tempo que faga, de se apretamos moito, apretamos pouco, de se queremos palleta blanda ou palleta dura, claro que depende de todo iso. O que pasa que eu nos vídeos intento ser un pouquiño máis xenérico, é dicir, atacar un problema cunha solución doada. Non vou a ser técnico,
e moito menos teórico. Para nada me vou meter en teorías. Por qué? Porque teorías sobran. O que queira aprender teoría só ten que buscar e perderse, porque no mundo hai moitas teorías, vale? Eu vou a ser práctico e, sobre todo, vou a traballar para a xente que non sabe, ou que lle costa, ou que está aprendendo, ou que necesita aprender cousas que vos podo aportar. Si todo o que vos aporto xa o sabedes, este non é o vosso sitio. O vosso sitio ten que ser outro. Tendes que buscar outro foro. O meu non vale, vale? Pero que tampouco pretendo enseñarlle a quen sabe. Quen sabe, xa sabe. Ok? Por iso me atrevo a facer estes vídeos. Son para aqueles, que hai moitos, moitos, que estamos no cotío, tocando a gaita e que temos algún problemiña de afinación. Volvo a insistir, ver un punteiro petado de fixos a mí non me agrada. Por qué? Porque primeiro, nos punteiros que vexo esa petada de fíos, de celos, pois non son uns gaiteiros que te cagas. Entón, perde moita máis lógica que un gaiteiro, que non un gaiteiro que te cagas, que non temos uns coñecementos amplios do que é a gaita, que teña un punteiro totalmente enfisado. É dicir, algo non casa ben, e moito máis se non afinamos. É dicir, ti podes ter un punteiro afinado totalmente enfisado e afinas, bueno, pois ten un pase. Ahora, se tes un punteiro totalmente enfisado e non afinades, pois, home, hai un problema de base, non un problema de ser bons ou ser malos, non, un problema de base, un problema de afinación. E no da palleta pasa o mismo. Comprar palletas, ter palletiñas, practicar a manipulalas, a palleta podemos andar con ela, vou coller unha palleta nova. E non pasa nada, non rompen, non hai problema ningún, non teñen por que romper, a manipulo, a toco, a meto na boca, non pasa nada. A palleta non vai romper, ok? Rompe se a manipulamos mal. Sempre vamos a coller a palleta polo medio e medio, vale? Polo frenillo. Non coller a palleta pola pala, polo medio e medio. E aí podemos insertar a palleta, quitala, manipulala, darlle voltas que a palleta non vai a romper. Ok? E hasta aquí a miña pobre ignorancia. Me gustaría saber máis, pero non sei máis. E se non sabes, pa que te metes? Pois son así, sempre fui un tipo moi osado. Espero que vos sirva. E se non vos sirve, pois nada, que lle vamos a facer? Non se pode facer ben para todos. Bo día, veña.